Panel 4. Tras unha pandemia, novos proxectos. Infancia 2019-2023. Se algo caracterizou esta etapa foi a chegada da COVID. A pandemia obrigou a pechar o centro durante case 6 meses. O traballo realizouse de forma telemática en canto ás restriccións o permitiron de casa en casa. A volta ao centro a partir de setembro de 2020 tampouco foi sinxela. As medidas foron extremas, con desinfección constante dos espazos, supresión das saídas e uso de EPIs ata case un ano despois. En medio deste caos, a asociación consegue sacar adiante un novo proxecto, a atención á infancia, tanto colaborando co Servicio de Atención Temperá como abrindo espacios de atención a maiores de 6 anos, que fan que hoxe se poida dar servicio ás persoas con discapacidade en case todo o seu ciclo vital.